Enredos patrocina este espacio. Amigas e amigos, aquí comeza unha semana máis o Xornal Escolar. Os primeiros días do curso son tamén moi emocionantes en secundaria. Os alumnos da ESO empezan unha nova fase e teñen que estar moi concentrados. Isto foi o que nos contaron os alumnos do Instituto Otero Pedrallo destas primeiras xornadas. Penso que vai ser un curso difícil, xa que temos que sacar nota para a universidade, porque ao fin e ao cabo vamos depender do que estudamos. Ao fin vamos necesitar entrar nunha boa universidade para o día de mañá ter un bo traballo. Eu quero facer INEF. Teño as probas de físicas a principios de ano. Despois, bueno, a nota será un pouco máis difícil sacala porque ao non saber o que vai entrar na PAU, como é nova, vai nos costar un pouco máis, pero penso que podemos afrontar ben a PAU. A verdade é que os profesores de momento nos están axudando, nos están ensinando un pouco o que vai entrar, a forma na que vai entrar, as diferenzas dos anos pasados, pero penso que vamos poder facelo ben e con calma. Como dixo Gabriel, ben, con ganas, tamén desexando que acabe, porque queiras que non, segundo bacharelato é un curso require moito tempo e moito esforzo, bueno, pouco a pouco. Os profesores moi ben, porque, aínda que non saben moito aínda, porque como é comezo, pois, todo o que saben non lo van contando, entón, moi ben. É novo para todos, entón, se o tomamos mal tampouco podemos facer nada porque non é da nosa mau. Eu quería facer xornalismo. Ben, un pouco nerviosos, pero porque é un cambio moi grande do colexio aquí. Somos máis libres. Estaba nerviosa xa antes de empezar, pero eu quería quedar no colexio porque paseino moi ben, pero tamén hai que crecer, é un cambio grande, pero o que máis medo me dá é ou xeografía ou matemáticas, e o que máis me gusta francés. Ben, con novas expectativas, é un novo instituto, non sabemos o que vai pasar, pero espero afrontalo con bo pé. Pareceime un instituto moi grande, con moitas salas e moitas zonas para ir ao patio, xogar, divertirse, pasar tempo cos amigos, cos maiores, está ben. Medo dan un pouco os maiores, pero xa nos avisaron todos os profesores que iban portarse ben connosco, entón eso xa é un medo pasado. O novo, o sea, que máis medo me dá tamén son as asignaturas, porque hai algunhas novas así difíciles, un pouco complicadiñas, pero eu creo que vou afrontalo ben. Eu estou optando por profesor de educación física, que me gusta moito, ou a miña idea principal é medicina, facer medicina. Es unha nova etapa, novos compañeros, novo instituto, novo todo. O que máis me gusta deste colexio é os amigos que me tocaron na clase, a magnitude e todo, porque a mí o que máis medo me dá sería repetir, porque eu non quero repetir, me imagino que nadie quere, pero eso sería o que máis medo me dá. A mí gustaríame ser ou militar ou enxeneiro.
A Semana da Mobilidade ten como obxectivo concienciarnos sobre o uso de medios de transporte menos contaminantes. Os alumnos do Colexio do Ruxidoiro fixeron un circuito de educación viaria para familiarizarse cos sinais de tráfico e aprender a respetar as normas. Estamos facendo un circuito onde participan bicis, patinetes e patines. Organizamos esta actividade para que os nenos coñecen un pouco as primeiras normas viais, as direccións, os sinais e que aprendan a respetalos tanto como viandantes como conductores. Por iso traen diferentes vehículos como bicicletas, patíns, patinetes, realmente lles aporta para logo pois ter máis seguridade cando vayan pola rúa ou pois cando medren e teñen que respetar os sinais co coche, etc. Estamos facendo un circuito de bicis, patíns, monopatíns e moitas cousas, e peóns tamén. Respetar os pasos de peóns e as señais. Eu son un peón, teño que pasar por pasos de peón e que os demais, pois, deixenme pasar nos pasos. Algúns sí, algúns non. Hai que fixarse nas sinais e por exemplo, na sinal de stop hai que parar. Nesa sinal significa que só podes ir hacia diante ou hacia esquerda e moitas máis que hai neste recorrido. Esas sabías, pero outras tamén as aprendes. En patinete, unirse á rotonda, porque pasan moitas bicicletas e patinetes e patíns. Imos agora a facer unha pausiña e logo voltamos con máis xornal escolar.